Si encontráramos una oficina de turismo estaría súper bien. Hola, buenos días. Hola. Mira, yo estaba interesada en aprender un poquito de gallego ahora que estamos aquí. Y bueno, si tuviesen alguna guía ou algo... Nós neste momento na oficina estamos a distribuir sobre todo as que veñen en linguas estranxeiras, é dicir, inglés, francés e alemán. Galegos y catalán, mira, ya tenemos la traducción. Moitas veces veñen demandando como se di isto en galego ou que significa isto que vimos escrito en galego. Entón, nós temos este instrumento de traballo, dámoslo e sorprendelles moi gratamente, claro, porque ademais de ter unha pequena guía de conversa, teñen vocabulario, teñen unha pequena gramática de galego, é dicir, que teñen unha pequena de historia da lingua galega, teñen un material moito máis completo que se nós lles dicimos 4 cousiñas, lles damos un par de palabras para que eles despois utilicen, que o que lles apetece é chegar ao hotel e decir bos días, boas tardes, utilizalo. Esta é unha boa ferramenta para que poidan efectivamente facer algunha práctica deste tipo. Cando chegan a Galicia escoitan, entón chamalles a atención, pero esta xente non, isto non é castelán, isto é outra cousa. Preguntan moito se os galegos estudiamos o galego na escola, se hai medios de comunicación en galego, se hai literatura propia, en que ámbito se fala, se falamos do traballo, se falamos na casa, se os nenos falan. Sí que suscita moita curiosidade. Pois os galegos veñen pedila primeiro porque lles gusta facer chegar o sitio onde van de viaxe ou, por exemplo, se van estudiar fora ou traballar fora, gustalles falar do galego e levar algo no que apoiarse. Hasta luego, gracias. Hasta luego. Pois estas guías editáronse no ano 2007 e nós aínda temos exemplares para quen quera vir buscalos. Ben falado. Na praia hai moita e serve para facer castelos. Area. Pala. Area. O que non é claro é... Escuro. Ves como sabes? A vostedes nunca lles pasou que cando volven dunha viaxe ao estranxeiro, nos primeiros días venlles á boca decir grazie tante, ou thank you, ou merci bien, ou obrigado. Pásanos a todos. Cando volvemos ao estranxeiro sempre traemos algunha palabra foránea. Pois os que veñen a Galicia pásalles igual. Os que traballan no sector turístico din que, maiormente, se son estranxeiros, axiña queren saber que lingua é esa que eles oyen falar pola rúa e queren saber que grau de presenza ten nos medios de comunicación, no ensino, na universidade, na administración pública ou na igrexa. Este manual de conversa no que o galego intercambia con outras 8 linguas permítelles ter as relacións imprescindibles aquí en Galicia cunha persoa que fale en galego, pero tamén lles permite, cando marchan, levar algo noso, levar as nosas palabras, os nosos ditos. Quere decir que o galego tamén é un recurso turístico. A